Imos contar un conto. As pitas baixo a choiva. Escrito por Ricardo Carballo Calero. Ricardo, cando era pequeno, pasaba o verán unha casa da aldea. Nesa casa había unhas pitas moi bonitas, con critas vermellas e patas douradas. Tamén había un galo majestuoso cunha cola de plumas brillantes e longas. O galo era o que reinaba no curro. Nese curro andaban as pitas e o galo. Tamén había unha cabusa. O pai de Ricardo soía a aldea os sábados. Cando chegaba, bicaba o moito. Mua, mua. Ricardo pasaba o día no curro mirando as pitas. Miraba como escarabellaban na terra buscando vermes e miñocas para comer. Ricardo botaba millo e cando puñan ovos ía recollelos. Un día, unha ráfaga de vento e unha nube moura apareceron. O sol desapareceu e a choiva comezou a caer. As pitas estaban no curro, non tiñan poleiro. Ricardo, detrás da ventá, vía chover e vía as pitas. Mal pocadiñas. Estaban onde o muro, coas colas baixas e a auga caendo por riba delas. Non o puido aturar. E saíu a chamalas. Churras! Churras! Quería metelas na casa. O seu pai dende a fiestra mandou no entrar e deixar as pitas. Pero como ia deixar que as pitas se mollasen e se acatarrasen? O pai de Ricardo dicíalle que as plumas das pitas eran impermeables. Ricardo seguiu correndo detrás das pitas para metelas na casa. Así que a avoa saiu cun paraguas, pero non daba tapado a Ricardo, porque corría detrás das pitas. Pronto saiu toda a xente da casa para axudar. Mentres unhas persoas metían as pitas, a avoa colleu ao galo. O galo non paraba quedo. A avoa esbarou e caeu nun charco. Perdeu o paraugas, pero non o galo. Conseguiron meter as pitas e o galo a cuberto, pero toda a xente da casa acabou mollada coma pitos.